Comezamos la derradeira xornada do camiño no Paseo do Espolón, que nos leva ata a igrexa de Santiago de Padrón. No interior do templo, debaixo do altar maior, atoparemos o Pedrón, o que, segundo conta a lenda, se amarrou o barco que trouxo a Galicia os restos do apóstolo Santiago. Seguindo as frechas do camiño chegaremos á que foi a primeira catedral de Galicia, a antiga colexiata de Iria Flavia. A edificación é de estilo gótico, cunha fermosa portada de arco sobre columnas. No interior do recinto está o cemiterio de Adina, onde atopamos unha necrópole das épocas romana e sueva. 4 km máis adiante, camiñaremos xunto á Nacional 550, para pasar á beira do Santuario da Escravitude. A etapa doxe ten unha lonxitude de 25 km. Pasaremos por diversos núcleos de poboación que nos anuncian que a meta está próxima. Bueno, pues voy toda emocionada porque ha amanecido lloviendo muchísimo, esta noche llovía, pero a mí me daba igual, venga, paraguas en mano, chubasquero y a llegar a Santiago, con mucha ilusión. Aquilo que nós sentimos é que se tivéssemos mais tempo, se calhar íamos até a fim de Serra. Ou seja, sentimos-nos bem e continuávamos mais uns tempos, mais uns dias. Ou seja, era prolongar o caminho durante mais uns tempos, se não tivéssemos que ir trabalhar. Deve ser uma emoção, não faço ideia, mas estou a contar que deve ser grandioso e deve ser muito bom. Quer dizer, só quando chegar, acho que deve ser uma emoção. Eu hoje já estou naquela emoção de chegar, mas penso já está a acabar. E já disse, vou andar à volta de Santiago e não chegar, porque quero continuar e não quero ir trabalhar. Estou muito bem aqui, sim, mas é uma emoção, creio sim, que sim. Sim, já é aquele sentimento de estarmos a chegar, de vitória, de termos conseguido chegar, mas também de saudade desta parte. E vou voltar, com certeza. Sim. Com certeza. O camiño português achega-se á Catedral de Santiago de Compostela baixo a atenta mirada de Maruxa e Coralia, emblemáticas mulleres da cidade que deron cor a unha época gris. Entramos na antiga cidade amurallada pola Porta Faxeira, camiñando a través da historia e das emocións. Continuamos pola Rúa do Franco, coa ledicia por estar a piques de chegar e coa nostalxia da aventura que vai rematar. E finalmente alcanzamos a Praza do Obradoiro, onde se ergue majestosa a Catedral de Santiago de Compostela, lugar onde acaba unha aventura e comeza outra, porque o camiño non ten fin.